A pobra xa conta coa mesa local de coordinación contra a violencia de xénero. A través deste órgano, búscase promover políticas e actuacións para a detección precoz desta violencia. A mesa local de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero xa é unha realidade na pobra. A última xunta local de seguridade acordou a constitución deste organismo que hoxe se xuntou por primeira vez. Entre os principais obxectivos atopase a prevención e sensibilización deste tipo de violencia temos que mm, eh, darnos conta que o municipio, o, o ámbito municipal é aquel onde as persoas nos conhecemos, a sociedade eh, pois se conhece eh, eh, conhece realmente os casos que eh, eh, que se poden dar e, ademais, a, é o ámbito onde é máis fácil e é máis eficiente poder prever, prever non? Eh, a, a violencia e as posibles consecuencias. Bueno, por eso hoxe vamos a constituir esta mesa que vai a ser importantísimo para a loita contra a violencia de género no noso Concello. A pobrada deste xeito un paso máis na loita contra a violencia de género e segue avanzando na súa incorporación ao sistema biogen e na coordinación entre as forzas de seguridade neste eido. O alcalde do municipio, Xoxelo Espiñeiro, enxalzou o labor do Departamento de Igualdade Municipal e a colaboración dos distintos ámbitos na constitución desta mesa. Esperemos que sexa para, para poñer en funcionamento. Moitísimas grazas á técnica da asesora xurídica e a nosa técnica de igualdade, a nosa a xente de igualdade, polo traballo que le vas feito, verdade que é increíble, e, eu percibo dentro de pouco tempo libre que teño para dedicarlle a todos os asuntos, percibo un gran traballo detrás, de, detrás de disto e aquí está o Freud tose, que espero que se xa eh, rendible e cumpra cos, cos, seus objetivos. E o máis, desde Alcaldía, non necesito dedicarlle moito tempo porque temos tamén unha concepción permitida e unha concepción de igualdade eh, magnífica e, polo tanto, eh, é eh, unha mm, pois, das responsabilidades que descargo moito pues, moitas minhas competencias e, e por lo tanto, é unha tranquilidade ¿no? saber que temos un departamento de igualdade que funciona como fai. A mesa foi copresidida pola subdelegada do goberno na Coruña, María Rivas, que sinalou que coa incorporación da pobra son xa 34 concellos na provincia que traballan contra a violencia de xénero. Eh, quero reiterar ese agradecemento ao Concello, especialmente á área eh, de Igualdade, por este trascendental paso que bueno, pois demostra un pouco o compromiso eh, que temos e que tendes para erradicar a violencia a violencia machista. A creación destas mesas para non ser absolutamente eh, fundamental, xa que con elas tratamos de establecer estrategias eh, de colaboración non? que garantan a coordinación en da, da actuación que ten que facer as administracións e, dende logo, servicios públicos nas labores que teñen que ver coa prevención, coa asistencia, das víctimas e, por suposto, coa persecución dos actos de violencia machista. Rivas apuntou que na actualidade hai activos máis de 1.900 casos de violencia de género na provincia, polo que é preciso optimizar todos os recursos e instrumentos disponibles para garantir a seguridade desas mulleres.